verdade pode correr espida pola rúa, pero a mentira ten que ir vestida. Vive cada día como se fose o derradeiro, e un día terás razón. Só vese ben co corazón. O esencial é invisible aos ollos. O medo é o peor inimigo do home, porque paraliza a súa vontade e faino vulnerable. Era o mellor dos tempos, era o peor dos tempos, a idade da sabedoría e tamén da tolemia. Só ti podes decidir que facer co tempo que che foi dado. O amor verdadeiro é máis forte que as barreiras que a vida pode poñer no seu camiño. A verdadeira sabedoría está en recoñecer a propia ignorancia. Toda persoa, só por ser persoa, merece que se lle tome en conta. Un hombre solo tiene derecho de mirar a otro hacia abajo cuando tiene que ayudarle a levantarse. Aínda que cada individuo pode ser un enigma insoluble, un conxunto deles compórtase con exactitude matemática. Os erros son os portais do descubrimento. De todas as criaturas que respiran e móvense sobre a terra, non hai ningunha que sexa máis débil que o home. O verdadeiro coñecemento chega únicamente a través da experiencia. Para descubrir que é o amor, debes descubrir que ti es amor. Confía en el tiempo, que suele dar dulces salidas a muchas amargas dificultades. A verdadeira xustiza só se pode acadar cando todos os seres humanos son tratados por igual. A guerra é a arte de destruir homes, a política de enganalos. Cando xulgas a outros, non os defines. Defíneste a ti mesmo. Non é que queira que me coide, pero parece que cando alguén o fai, sentes que non estás só neste podido mundo. A Deus poño por testigo que xamais volverei a pasar fame. Es curioso cómo juzgamos a los demás y no nos damos cuenta de lo miserable de nuestro deseo hasta que nos falta. A ignorancia é un veneno que corroe a alma e nos limita como seres humanos. Moito sabeis, milla bella, moito de sabiduría. Quen puidera correr o mundo por ser como vos a vida? Para liberar o pasado, debemos estar dispostos a perdoar. As mentiras, meu fillo, coñécense de súpeto, porque hainas de dúas clases. As mentiras que teñen as pernas curtas e as que teñen o nariz longo. En pocas horas, el país se convirtió en dos bandos irreconciliables y la división comenzó a extenderse entre todas las familias. A xente pode dicir que manteñas a boca fechada, pero iso non che impide ter a tua propia opinión. O respecto é unha condición previa para calquera boa relación. A raza humana acaba o seu mellor estado canto máis liberdade temos. Vivimos esperando algo máis. E é posible que todo o que esperamos sexa algo máis de vida. Creo que sí, que tes perdida a testa. Estás completamente torno. Pero direiche un segredo. As mellores persoas están.
Uy, perdón. Es que me he quedado pillado ahí con su libro. ¿Encuentra el muchacho su amor verdadero? No lo sabré hasta que lo acabe. Ah. ¿Y por qué no lee la última página y me lo cuenta? Porque el final es lo de menos. ¿Cómo? Entonces, ¿para qué lo lee? Porque lo importante en una historia no es cómo termina, sino ir disfrutando de cada uno de sus capítulos.